favor, venga usted aquí. Páseme para aquí. Espera un momentiño. No quiero interrumpir nada más. Perdón, ¿eh? Ola a todos e a todas. Hoxe os nenos de cuarto de primaria imos falar do ecosistema das Illas Atlánticas. Traballamos no autobús, seleccionando, organizando información. Agradecemos a vosa atención. Localización. Na costa de Galicia, o Océano Atlántico alberga un parque nacional de illas e illotes situado na entrada das Rías Baixas. As Illas Atlánticas de Galicia son Parque Nacional Marítimo Terrestre dende 2002. Están formadas por 4 arquipélagos situados fronte ás costas de Pontevedra e A Coruña. Na ría de Vigo nacen as CIEs, na ría de Pontevedra, ONS, e na ría de Lousa, os arquipélagos de Sálvora e Corcegada. Agora deixo-os con miña compañeira Fai. Flora autóctona das Illas Atlánticas de Galicia. A illa de Ons posúe unha flora que está formada maioritariamente por diferentes variedades de matogueiras, toxo, breixos, fentos, buñeiros e xestas. Tamén conta con algunhas especies de árbores como salgueiros e ameneiros, e en menor cantidade pódense atopar carballos, eucaliptos ou piñeiros. Cal é a flora das Illas Cíes? Boa pregunta. A flora das Illas Cíes está dominada polos eucaliptos, Eucalyptus globulus, e os piñeiros, Pinus pinaster, que ocupan entre ambas as masas a cuarta parte das illas. Que fauna hai nas Illas Cíes? Nas Cíes hai pequenas poboacións de mamíferos, como coellos, toupas, ourizos, ratas e ratos. Tamén se coñece a presenza da alondra, e dice que existe a cova da alondra, mientras que os seus avistamentos son pouco frecuentes. Vai continuar o meu compañeiro Tiago. A fauna e a flora do Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia constitue un exemplo único de ecosistema marítimo terrestre no mundo. As Illas Atlánticas de Galicia, grazas a súa posición xeográfica na entrada das Rías Baixas, son parada obrigada para numerosas colonias de aves migratorias. Ademais, grazas ás correntes oceánicas que lavan as súas costas, as augas destas illas están cheas de especies animais e vegetais que habitan os ricos e delicados fondos mariños. A fauna que habita tanto as súas augas como os fondos oceánicos, así como as especies que poboan a superficie, están actualmente extremadamente protegidas, e está-se a realizar un traballo activo en todo o que supoña a salvaguarda do medio ambiente, a loita contra as especies invasoras e a conservación da natureza, para que a influencia humana cause o mínimo impacto posible facendo dos seus hábitats espazos protegidos. Joel, que te parece se continuaste? Vale, Sofía. Como consecuencia dunhas condicións xeográficas e oceanográficas verdadeiramente especiais, a auga que rodea as illas contén un alto nivel de nutrientes, o que se traduce nunha elevada productividade, que mantén unha enorme biodiversidade en todo o seu medio mariño, formando así poboacións estables, un servizo de vía de transporte. Obsérvanse diferentes hábitats acuáticos que varían coa profundidade das augas e a posición xeográfica, podendo cambiar radicalmente de illa en illa. Na zona oriental atopamos fondos mariños areosos que, a pesar da inestabilidade do substrato e da escaseza da flora, presentan a multitude de comunidades de verdes enfrentados. Peixes planos como rayas, rodaballos, chocos, pequenos bivalvos, crustáceos que viven entre as marea, así como berberechos ou as navalias. Tamén temos os coñecidos como fondos de grava formados por restos de cunchas, un medio no que se atopa unha fauna variada composta por diversas especies de polvos, cangrexos e peixes.
como o pucheiro, as raias mosaicas, o cazón vermello. Neste substrato, casi permanentemente con el, viven a maior parte dos exemplares que atoparemos neste hábitat. Peixes, napoleóns, serranos, pero hai moito máis, verdad, Tiria? Outros grupos de fauna e flora das illas prefiren os refugios seguros do fondo rochoso, onde, grazas aos ricos recursos das súas augas, se forman arrecifes de mexilón e percebe. A zona de Illa Cortegada, a Illa de Salva, por exemplo, é moi rica en bivalvos con interese comercial, moi arraigados na cultura e gastronomía da terra, atopando grandes bancos de ameixas e de cerezo. Toda esta abundancia é posible grazas, entre outros factores, a gran masa de laminarias que se estende por todo o seu litoral, formando bosques de algas. Tamén se podería dicir parques e xardíns onde polvos e chocos atopan alimento e acubillo para coñer os ovos. Ademais, diversas iniciativas científicas, como o proxecto Hipoparques, encárganse de supervisar a cría de caballos do mar. O Lago dos Limos, a carón da famosa praia de Rodas, atopamos o Lago dos Limos. Unha gran salinidade, pero iso non impide o desenvolvemento da biodiversidade. Varios peixes beneficianse da abundancia de alimento e da variedade de abrillos que atopan debaixo das súas augas. Ademais, serve como hábitat. Entre os máis importantes podemos observar salmonetes, mojarras e maragotas. Ademais, serve como hábitat para numerosas especies, aves mariñas e especies tambudas. Ti sabes algo máis? Sí. Con tanta vida, é lógico pensar que os grandes depredadores e mamíferos mariños tamén teñen a vida nas súas augas, como corre por toda a ría de Vigo, e as súas illas poden ser el grande banco de trogloditas, surelos e anguilas. Tamén coralitos grupos de mamíferos, como o golfiño común, delfinos delfis, o golfiño mular, turcios tunicatus. Os distintos ecosistemas terrestres do Parque Nacional albergan unha vegetación moi variada. Inventariáronse 56 especies endémicas vegetais entre banco de area costeiras, cantís e arbustos. Aquí hai que proteger moito a flora da aridez, do sal, do vento, da insolación e da emerxente temporal. E, en moitos casos, as plantas teñen adaptacións especiais para tolerarnos. Unha das plantas exclusivas que temos nas illas atlánticas de Galicia é o Citius ensalarius. Unha cesta coñecida localmente como cesta, que pode acalar os 2 metros de altura. Presente nos arquipélagos de Ons e Salvador. É un endemismo recientemente descoberto que se suma a lista de tesoros vegetais destas illas. Nas illas atlánticas de Galicia, a fauna sauda o visitante antes de tocar terra. As colonias de mariñas que habitan as nosas illas danos a benvenida ao paraíso que saben dos nosos fillos. A maior parte dos estudos de campo do Parque Nacional realízanse nas illas Cíes, onde se atoparon entre invertebrados algunhas especies endémicas do arquipélago, como certos escarabellos ou tibeiras, que se poden encontrar en calquera illa. Tamén destaca a fermosa borboleta do Macaón, que está en retroceso en todo o Europa. Iris, podemos seguir contando? Claro. En canto aos mamíferos debido á pequena superficie terrestre, a biodiversidade que se atopa nas illas atlánticas é considerablemente menor que as costas continentais circundantes. Entre os seus bosques autóctonos, caracterizados polo carballo, melloxo, carballo, acibro, pasoita, hai unha importante poboación de coellos, ouritos e outros pequenos mamíferos como ratos, ratas e toupas. As súas covas están habitadas de por lo menos 3 especies de morcegos, sendo máis vulnerable o gran morcego de ferradura. Existe un registro da presenza da loca. Existe o que se conoce como coa loca. Sin embargo, hai anos que non se contabiliza ningún exemplar, pero aparecen especies invasoras que deben ser controladas, porque poden ser un perigo para o equilibrio do noso ecosistema, como por exemplo o gato salvaxe, producido polo home, ou tamén está o bisón americano, que quizás proveña de grandes peleteiras. Mentres que os primeiros son unha ameaza para os mamíferos máis pequenos, os bisóns son depredadores de ovos e de crías de aves mariñas que aniñan na illa de Ons. Carla, segues ti? as principais comunidades importantes das
illas atlánticas gallegas están formadas por familias de gaivotas patiomorenas, cormorán e gaivotas de non morena. A gaivota patiomorena constitue a colonia máis grande de Europa con 19.000 exemplares, aínda que a poboación foi diminuíndo paulatinamente nestes últimos anos, debido ao peche paulatino aos vertederos das costas próximas, onde estas aves activaron gran parte da súa alimentación. O cormorán, durante a época de cría, ten unha poboación aproximada de 2.000 parías reproductoras, nun dos lugares do mundo con máis representación desta especie. É habitual verlos voar pola auga buscando comida. Tamén hai aves terrestres, como azor, cernícalo, ratonero, tamén. Ademais, grazas ao clima sobre e a súa localización nas copas, as islas atlánticas ten acubillo a números especies de aves migratorias, como azor, cernícalo, parambato. Miguel, falanos sobre as aves autóctonas. Diferentes proxectos datan de producir aves autóctonas, cuxas poboacións foron danadas ou mesmo desapareceron debido á actividade humana. Este é, por exemplo, o caso do guiamén común, que formou unha colonia cunhas 700 especies de parella reproductora que xa non se existen, pero que non anían desde hai 2 décadas. Destacamos tamén o gaiteiro pequeno, nome científico Aptytis por ecoleuco. Alimentanse de bichos tanto terrestres como marinos que capturan na superficie de auga ou nas costas do mar. O nido, principalmente construído pola femia, está situado no Chaco. Vida campense. A súa dieta está composta por insectos, especialmente escaravellos, saltóns e grillos, pero tamén consume sementes e pequenos vertebrados. O período de reproducción de maio a agosto. Posiblemente pon 2 ovos, un en xuño, un en maio-xuño e outro en xuño-xullo. Ave monógama e territorial a femina. Agora Cata nos va a falar do cangrexo corredor. Cangrexo corredor pesado. Alimentación. Come algas e frutos de gansos. Reproducción. Femias e vigilas de ganso en maio e agosto, según a zona xeográfica. Reproducción. A volumetría non suelta. A súa principal central nutritiva é o virus corredor, aínda que tamén poden detectarse outras presas como lidia ou locos. Reproducción. Quibotina, unha xeración primaveral de outra estival. Esta variedad é periódica e a podemos levar desde os principios de primavera a finales de verano. O cangrejo salvaxe. A súa alimentación varía según a época do ano, pero come algas, moluscos, ourizos e cogumbros del mar. Femias oríxenas de abril a agosto. As femias levan os ovos na toma ata que eclosionan. Poden reproducirse ata 4 veces ao ano. O golfito. Son peixes bentónicos ou peláxicos e duros. Reproducción. Despois de período de gestación de 12 meses, as femias adultan a luz no verano, non a luz cada 2-3 anos. O período de lactación dura 2 de 18 meses. Continúa aquí, Mateo. O brizo de mar. O brizo de mar, de nome científico Echinidea, ten forma globoide cos extremos achacados. Ten unha armanzón ou esqueleto externa feitas por placas unidas rígidamente entre sí, que lle protexen. É unha especie bentónica, que quere dicir que vive nos fondos mariños a non máis de 30 metros de profundidade. Alimentarse de algas e materia en descomposición. Son dioicos, que quere dicir que ou hai machos ou femias, a igual cos humanos. Van equinodermos, como as estelas de mar, por iso teñen xeometría pentarradial. Isto é semellante a abrir unha mandarina e só encontrar 5 tetos. Non presentan dimorfismo sexual externo, que é que as femias non teñen diferencias dos machos.
Pero un animal que si ten dimorfismo sexual externo somos león, porque eu vexo un león con barba alrededor da cabeza, digo, ese é macho. Pero en cambio, veo a unha femia sen melena alrededor da cabeza, digo, ese é fem. O congro, que non é científico, conger, ten a cabeza redondeada, o reciño redondo, corto moi alongado, como se fose un brazo, cilíndrico na zona anterior e comprimido lateralmente na cola, un pouco máis grande que as vosas mans. Os congros alimentanse de crustáceos, de falópodos, moluscos e peces filantes como a xogua. Os congros están desde Noruega até Senegal, que Noruega está arriba de Europa, e Senegal está máis ou menos no cuadro de África. No cuadro que sí, no cuadro de África. Ten unha mucosa por fora que o fa tan escurridizo que parece unha pastilla de xabón que como que queres agarrar coas manos. Porque agora, tú paso as miñas amigas Iria e Iris que van facer unha conclusión de vulnerabilidade ás nosas costas. A conservación e a preservación das illas atlánticas é unha tarefa de todos nós. O seu recoñecemento como Parque Natural Marítimo Terrestre, un dos dous que existen do país, blindou en gran medida a acción que o ser humano podía exercer nas súas terras ou augas. No obstante, sempre que hai traballo por facer para lograr unha interacción totalmente sostenible e respetuosa cos ecosistemas ambientais.